Recorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémola. Ai, canto nos custou conseguir este libro! Teño unhas ganas de que non lo conte, Lida. Pois aí vai. Parece que temos problemas coa computadora. Isto está en perfecto estado. Que susto levei, pensei que quedábamos en conto. Que che pasou, Lida? Hoxe non son quen de contar o conto. Estás triste, Lida? Eu tamén boto de menos o noso planeta. Pois sí que te estamos ben. A min dame moita mágoa que estea tan triste. Recoiro co pó de estrela. Temos que buscarlle unha solución. Creo que sei como podemos alegrala. Fagámoslle un agasallo. Para que se dea conta do moito que a queremos. E que lle regalamos? Eu sei dunha cousa que lle pode gustar. Oh. Cantos sombreiros. Comandante, pensas que a Lida lle gustará un pucho destes? A min alegraríame que me regalaran un sombreiro novo. Seguro que a Lida tamén. Ela nunca tivo un sombreiro. Aquí hai moitos sombreiros. Como imos saber cal é o que lle gustará a Lida? Iso non será difícil. Non estou tan seguro. Como nunca vimos con sombreiro, non sabemos como serán os seus preferidos. Sodes un pouco parvos. Preguntámoslle cal lle gusta e xa está. Parvo si que es ti. Se lle preguntamos xa non será un agasallo sorpresa. Recoiro co pó de estrela. Pois se non acertamos co sombreiro e non lle gusta, seguirá triste. Sinto, para isto non serve a miña maxia. Pencas, ti dixetes que era fácil. Sí que o é. Xa está. Regalámoslle todos os sombreiros da tenda e algún gustaralle. Funcho, déixate de lerias que temos un problema serio. Deixade que Pencas diga a súa idea. Só hai que pensar en como é Lida e buscar un sombreiro que sexa como ela. Que boa idea. É como a Lida. É simpática. Moi agradable. É moi guapa. Pois necesitamos un sombreiro bonito, simpático, agradable. Lida, mira o que che traemos. Que guapa estás. Agora sí que me encontro moito máis alegre. Vou vos contar un conto co sombreiro. Título: Contos con sombreiro. Autora: Ana María Fernández. Ilustracións: Ángeles Ferrer. Editorial: Planeta Oxford. Era polo mes de maio cando Marilinda chegou á escola dos nenos tristes. Marilinda era unha profesora moi especial e os nenos tristes chamábanlle así porque perderan a guerra, a súa familia e todo canto tiñan. E dende aquel momento quedaran moi serios e falaban moi poucas veces. Pois cando Marilinda chegou o primeiro día de clase, quiso inventar unha maneira para que aqueles nenos volvesen a sorrir e volvesen a ter ganas de falar. Entón o que fixo foi comezar a falar ela todo o tempo e falou, e falou, e falou e contoulles historias cheas de palabras fermosas como bolboreta, veciño, casa, familia, amigos. E cando rematou a clase, os nenos seguían sen decir unha palabra. Pola noite, Marilinda estivo pensando de que maneira podería facer para devolverlle o sorriso aos nenos e tivo unha gran idea.
O día seguinte chegou á escola con unha caixa enorme chea de sombreiros. Cando os nenos se achegaron para ver o que había, Marilinda díxolle que podían coller cada un deles un sombreiro, pero que tivesen moito cuidado, porque resulta que eran sombreiros máxicos. E cada neno que poñía un sombreiro, de repente, pola maxia do sombreiro, convertíase no protagonista do conto que ese neno contaba. Así, o primeiro neno que colliu un sombreiro foi un neno que se chamaba Luís, que colliu un sombreiro de cociñeiro, puxo na cabeza e comezou a contar a historia do cociñeiro e o fillo do rei. Resulta que este era un cociñeiro que se chamaba Luís, que non atopaba traballo na cidade, ata que un día enterouse de que no Pazo do Rei facían un concurso de cociñeiros, porque resulta que o fillo do rei, o príncipe, non lle gustaba nada do que lle cociñaban, e todo que lle facían acababa cuspido no chan. Así que Luís decidiu ir hasta o Pazo e participar do concurso. Chegou ali e púxose a cociñar, e cando lle tocou o seu turno, o cociñeiro Luís puxo a súa comida nun prato de prata, con unha tapa tamén de prata, e pasou por diante do príncipe. Así, pasoulle o prato á altura do fuciño, e levantoulle un pouquiño a tapa para que puidese recendelo, e preguntoulle: "Que tal ule, maxestade?" E o príncipe díxolle: "Pois a verdade é que ule moi ben." Entón Luís pechou a tapa do prato e díxolle: "Pois, oler, ole ben, pero ti non a vas a probar." E colliu e marchou do pazo tan ancho co prato sin probar. Pois contan que aquela mesma noite o rei mandou chamar ao cociñeiro Luís, porque resulta que o príncipe quedara con tantas ganas de comer aquel prato que lle recendera tan ben que xa non quería comer nada máis. E así remataba o conto que contou o neno Luís co seu gorro de cociñeiro. E a partir dese día, todos os días, un neno collía un gorro e contaban a historia. E foi desta maneira que Marilinda conseguiu que aqueles nenos volvesen a sorrir e a ter ganas de falar. E non só iso, senón que ademais se fixeron moi famosos contadores e de todas as partes da cidade viñan todos os días personas a escoitar aqueles nenos que contaban contos con sombreiro. Gagai moi despistado, É o noso avó interplanetario. Ten un bigote desordenado. é un sorriso estrafalario. Pero ser unha bota avisado e veño dun planeta afastado.